Saúdos, benvidos. Sí, isto é Soltando Estacha Digital, E isto que temos en imaxes pois son as instalacións do Casino Mercantil de Pontevedra, onde hoxe pois imos realizar este Soltando Estacha Digital, segunda edición da temporada e edición especial, porque estreamos aquí escenario, como poden ver, aquí co fondo cos logos da Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia, cos seus patrocinadores, e temos aquí pois este teatrillo tamén montado para desfrutar do que está sendo a Liga Galega de Trañeiras, que levamos ata o momento 4 regatas. Imos analizalas porque fixemos un programa previo co sorteo de quendas para as primeiras regatas, pero ainda nos falta por ver todo o que aconteceu, pois tanto en Narón como a fin de semana pasada en Cesantes e na Pobra do Caramiñal. Así que está todo, temos moitas sorpresas, temos moitas seccións, temos convidados aquí in situ, así que nada mellor que poñernos aí, soltar estacha para empezar a ver todo o acontecido e imos facelo coa regata que abriu a Liga Galega de Trañeiras, a Liga A, esta temporada, que foi a regata de Narón, regata contra reloxo, así que podemos ir véndoa e despois pouco a pouco pois imos degullando todo aquí nesta edición especial, como dicimos, de Soltando Estacha Digital. A Enseada da Gándara, onde a Liga masculina soltou estacha o domingo 30 de xuño. Os 12 equipos da primeira división masculina iniciaron o seu calendario nas augas da Ría de Ferrol. Primeira xornada das 13 puntuables para esta categoría que arrancou unha semana antes que a Liga Feminina e que a Liga B masculina. Esta bandeira Cidade de Narón estaba previsto que se disputara no formato habitual de regata con 4 carreiros, pero finalmente optouse por facer unha contrarreloxo. A primeira en saír, Castropol, cuarta clasificada a pasada temporada e gran revelación do curso 2023. A continuación comezaba a remar Cabo da Cruz, a filial do equipo que milita na Liga Euskolabel. Despois dos de Boiro, entraba en acción Tirán Pereira, terceira o ano pasado, sinalada por moitos como unha das favoritas esta campaña ao título. E para completar a primeira das 3 quendas comparecía o equipo local, Narón. Un ano máis ten como primeiro obxectivo lograr a permanencia. Contrarreloxo a 4 longos e os máis rápidos. O remate do primeiro parcial foron os asturianos de Castropol. Aquí os vemos realizando a segunda ciaboga, un registro de 10 minutos e 8 segundos. Cabo da Cruz cedía nesta virada 18 segundos respecto a Castropol e este segundo longo provocou un cambio importante. Tirán Pereira finalizou uno co mellor tempo das 4. Recuperou o segundo que perdía con Castropol e meteulle 4 de diferenza. Narón marcaba o cuarto registro, 3 segundos por detrás de Cabo. As posicións non variaron na segunda metade da crono. Cruzaba as bollas de meta Castropol. O tempo dos asturianos non o mellorou a filial de Cabo da Cruz. E quen si rebaixou a marca dos do Principado foi Tirán Pereira, que fixou por 14 segundos. Narón quedaba momentaneamente cuarta. Quenda intermedia encargouse de abrila San Bertolomeu Fandicosta no seu regreso á Liga A, despois de perder a categoría o ano pasado na Liga Euskolabel. Seguinte en comezar a remar Mugardos a Cabana de Ferrol, que ascendeu o pasado verán dende a Liga B, que competía na súa ría. A composición das quendas realizouse mediante sorteo e a seguinte en lanzarse foi Mecos, o histórico conxunto do Grove. E de completar esta segunda serie encargouse Cesantes Rodavigo, un dos dous equipos que o Concello de Redondela ten na Liga A. San Bertolomeu Fandicosta, malia as dúbidas que a rodeaban, dominou esta serie dende o principio. A metade da contrarreloxo marchaba a terceira, lonxe dos seus veciños de Tirán Pereira e tamén de Castropol. Mugardos a Cabana de Ferrol non podía mellorar ningún tempo no ecuador da contrarreloxo. Viraba Mecos e facía a un segundo de San Bertolomeu Fandicosta. E chegaba a este punto Cesante Rodavigo 3 segundos máis lenta que Mugardos a Cabana de Ferrol. Había moito por decidir. No terceiro e no cuarto longo, meta para San Bertolomeu Fandicosta. Terceira e apuntándose esta quenda. Mugardos a Cabana de Ferrol non puido subir ningún posto. Esforzo final de Mecos, segunda nesta serie. E terminaba Cesante Rodavigo, non tiveron o seu día os remeiros do conxunto de Redondela. Para coñecer a clasificación definitiva da primeira xornada da temporada faltaba a terceira e última quenda. Activaba Seares, a defensora do título na Liga A.
Rianxo partía segunda nesta quenda final. Os longos de ida eran os que máis costaban, sobre todo polas condicións do mar nesta terceira e última serie. Imaxes de Chapela Uofco, cinta na xeral do ano pasado e un equipo que non deixa de medrar. Última saída da xornada, a de Urme, un conxunto xurdido da fusión de Muros e Esteirana. Eles foron os indiscutibles campións da Liga B a pasada campaña. A táboa de tempos ia sufrir un maremoto co rexistro de Ares. No Ecuador da regata marcaba 9 minutos 57 segundos, única traiñeira capaz de baixar da barreira dos 10 minutos. Rianxo ia asinar o mismo rexistro que San Bertolomeu Fandi Costa. Metíase na loita polo quinto posto. Tratábase unha quenda con moito nivel porque Chapela Uofco situábase segunda a 4 segundos de Ares e mellorando en 3 a Tirán Pereira. Todo estaba moi aberto tamén na parte baixa a clasificación porque Muros Esteirana facía o 10º tempo. O triunfo non se lle escapou a Ares, así entrou a Santolaya primeira con 11 segundos de marxe sobre Tirán Pereira. Concluía Rianxo que fixo sexta. Chapela Uofco non foi quen de conservar a segunda praza e acabou terceira a 2 segundos de Tirán. E a contrarreloxo pechou na Muros Esteirana, décima. A ledicia da afección de Ares e da tripulación da Santolaya. É a primeira regata da Liga, entón pois sales con un poquinho de incertidume, non? Incidimos moito en estar concentrados desde un principio. Para gañar hai que facer as cousas perfectas, esta Liga ten moitísimo nivel. O que dixemos no papel, o plasmamos na auga, e aí está o resultado. Temos esta bandeira, Cidade de Belén. O equipo máis ou menos mantivo o bloque con respecto ao ano pasado. Sabíamos que íbamos a estar arriba, non podemos empezar de mellor maneira, non? Xe foi unha grata sorpresa, os chavales deron o do de peito e palada a palada fomos encontrándonos a gusto e a verdade que o resultado mellor do esperado. Tempos da sexta bandeira, Cidade de Narón, co triunfo de Ares e novena posición do equipo local. Penso que fomos Narón, somos un equipo da casa, moi contenta co meu equipo nese sentido. Para nós é unha gran victoria o novena posición de hoxe. Ares primeira, Tirán Pereira segunda, Chapela Uofco terceira e Castropol cuarta. Esa será a quenda de honra da Liga na súa seguinte regata, a do sábado 6 de xullo en Cesantes. Moitas grazas pola atención e ata o vindeiro Soltando Estacha. Pois iso foi o que aconteceu en Narón, domingo 30 de xuño, aí arrancou a Liga A, e despois houve outra semana polo medio, e esa xa foi a que empezaron pois todas as competicións, e imos empezar o acontecido a pasada fin de semana, pola Pobra do Caramiñal, aí o equipo local, a Puebla, volvía a Liga B, despois de perder a categoría o ano pasado, era unha regata moi especial, para eles, ali, como sempre, a 6 longos naquel campo de regatas, e imos ver o vídeo do que aconteceu na apertura da Liga B. Saúdos, benvidas e benvidos a Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia. Imos repasar as 3 regatas do sábado 6 de xullo, a xornada na que a Liga Femenina e a Liga B arrancaron os seus calendarios e a Liga celebrou a súa segunda cita. Comezamos pola Liga B, na 19ª bandeira con Cello da Pobra. Os 6 equipos que esta campaña compiten na segunda división masculina estrearon o seu curso nas augas da Pobra do Caramiñal. A regata, como sempre neste campo, disputouse a 6 longos. Primeira quenda con Cedeira polo carreiro 1, Salgado Perillo polo 2 e a filial de Bueu Ximei polo 3. Na segunda ceaboga, Cedeira virou 2 segundos por diante dos do Morrazo. Igualdade entre dúas das novidades este ano na Liga B. E terceira marchaba Salgado Perillo, con problemas nesta virada. Cedeira está de volta na Liga Galega de Traiñeiras despois de tomarse unha temporada de descanso e regresou con forza. A filial de Bueu Ximei non puido seguir o ritmo, 17 segundos de diferenza. O inicio do último longo, que finalmente sería case de medio minuto na meta. Triunfo de Cedeira na primeira quenda, a filial de Bueu Ximei entrou segunda e Salgado Perillo, lonxe das outras dúas traiñeiras, rematou terceira. Soltaban Estacha as 3 embarcacións da segunda quenda con Puebla, os anfitrións no carreiro 1, Ribeira remou polo 2 e a filial de Chapela Uofco polo 3. Os locais perderon a pasada temporada o seu posto na Liga e non puideron empezar de mellor xeito esta nova etapa. Chegaba Puebla ao remate a segunda virada, encabezando a súa quenda e ademais mellorando en 5 segundos o tempo de Cedeira.
segunda posición para a filial de Chapela Uofco, e como terceira desta serie executaba Ceaboga Ribeira. Tanto ribeirenses como redondeláns repiten participación esta campaña na Liga B. Liderando esta quenda sempre Puebla, a tripulación patroneada por Víctor Fernández seguía ampliando a súa vantaxe. O remate do cuarto longo tiña 10 segundos de marxe sobre a filial de Chapela. Ribeira non conseguía botarlle a luva aos de Redondela. Puebla acariciaba un triunfo histórico porque nunca se adxudicara a bandeira que organiza. Os locais non se puderon relaxar para mellorar o tempo de Cedeira, aínda que comezaron o último longo con 8 segundos a seu favor, finalmente rebaixárono por menos de 3 segundos. A filial de Chapela Uofco logrou a terceira posición na bandeira e Ribeira a quinta nesta apertura da Liga B. Victoria moi especial para Puebla. Hubo que agardar a 19ª edición para que a bandeira Concello da Pobra quedara na casa. Ademais, camisola de líder, un mallot para o que tamén presentou Cedeira a súa candidatura. A verdad que moi contentos, despois dun ano parados, tocounos primeira tanda, houve momentos de dudas, houve momentos de incertidumbre, xa o tiñamos falado, que pasara o que pasara, esta regata era de paso, pero sí, eu penso que podemos estar para loitar con varios. Hoxe somos as 14 persoas máis felices deste pobo, é a primeira vez que se gaña a bandeira do Concello da Pobra en Pobra, así que sí, hoxe facendo historia, unha treña moi xove e moi contentos polo resultado de hoxe. De momento o obxectivo é asentar o proxecto, e despois, pois, nun futuro, sí, claro, volver a Liga A. Tempos da bandeira Concello da Pobra, con Cedeira máis rápida na primeira quenda e Puebla na segunda. 2 segundos e 8 décimas foi a diferenza entre as dúas. Terceira, a filial de Chapela Uofco. Cuarto posto para a filial de Bueuximei. Quinta, Ribeira. E sexta, Salgado Perillo. Mesma orde que a clasificación xeral. Pois aí tiñamos o que aconteceu na Pobra do Caramiñal na primeira xornada da Liga B, coa vitoria de Puebla, vitoria, como dicíamos aí no vídeo, histórica, porque nunca se impuxera na bandeira que organiza o club do Barbanza, e despois xa analizaremos como está a Liga B despois desta primeira xornada, que sensacións deixa. Parece que con dous equipos como son Puebla e Cedeira que teñen un puntiño máis, polo menos no arranque da temporada. Iso foi o sábado pola tarde en Puebla, e tamén o sábado pola tarde, ademais retransmitida en directo pola segunda canle da Televisión de Galicia, pois tivemos dobre entrega da Liga Galega, neste caso Liga Femenina e Liga A masculina, en Cesantes, campo de regatas, sempre espectacular, como íamos poder ver agora no vídeo, e o que comentamos no vídeo, despois e tal lo aclaramos un pouco máis, porque así un pouco todo un pouco mezclado, un pouco mesturado, pero sí, as imaxes son espectaculares, así que a xente que está seguindo, soltando esta Tacha Digital a través da canle de YouTube, pois atentos para disfrutar do resumo desa xornada de remo que vivimos o sábado pola tarde en Cesantes. Sobrevoamos Cesantes, no Concello de Redondela, para desfrutar das mellores imaxes da primeira xornada da Liga Femenina e da segunda regata da Liga A. A bandeira femenina, Cesantes, Concello de Redondela, celebrou a súa segunda edición con dúas quendas lanzadas. Chapela Uofco, a defensora da coroa, dominou a primeira manga, e Cesantes, a Megrove Cefical, a segunda. Aí se cruzaban as dúas embarcacións máis rápidas sobre as augas da Ría de Vigo. Esta tarde de remo nun escenario único, con imaxes espectaculares diante da Illa de San Simón e da Ponte de Rande, puido seguirse en directo a través da segunda canle da Televisión de Galicia. Salgado Perillo realizando unha das 5 viradas. En pleno esforzo, Mugardos a Cabana de Ferrol e Rianxo xunto a Castropol. A novidade esta temporada na Liga Femenina é a filial de Cabo da Cruz, e a revelación apunta a ser Cesantes a Megrove Cefical, segunda clasificada nesta xornada inaugural. As mulleres medíronse por primeira vez esta campaña, mentres que os homes da Liga A, aquí os temos en acción, volveron verse as caras despois da contrarreloxo de Narón. A 39ª edición da bandeira Concello de Cesantes ofreceu moita emoción en todas as súas quendas. As dúas primeiras foron lanzadas. Muros Esteirana remontaría na primeira,
e na segunda comezou con moita forza San Bertolomeu Fandicosta, a quen se lle acabaría facendo algo longa a regata. Moita exixencia polos 6 parciais e polas condicións sempre particulares do campo de cesantes. Só hai que recordar o que aconteceu aquí hai 2 anos, cando a Bueu Ximei se lle escapara un título da Liga A que semellaba ter no peto. Meira veríase superada finalmente por Rianxo e o tempo da Virse da Guadalupe melloraron as 4 embarcacións da quenda de honra, é dicir, Chapela Uofco, Castropol, Tirán Pereira e Ares. Os da Santolalla chegaban como líderes e dende o primeiro longo marcaron a pauta. Por detrás, como vemos, o remate do primeiro longo, Tirán Pereira e Chapela Uofco pugnaron un duelo cheo de alternativas pola segunda posición e Castropol sufriu ata o final para rebaixar o rexistro de Rianxo. As 3 quendas resultaron moi entretidas para o espectador e iso que Ares non deu ningún tipo de opción ao resto de equipos. Todas estas traiñeiras, tanto as masculinas como as femeninas e ademais as da Liga B, compartirán campo de regatas na seguinte cita do calendario, de novo no Concello de Redondela, pero nesta ocasión en Chapela. As regatas de cesantes serviron para confirmar que os equipos que o ano pasado se fixeron cos títulos están moi fortes. Ares sumou a súa segunda vitoria da temporada e Chapela Uofco estreou a súa conta de triunfos. Aquí temos a entrega da bandeira e da camisola da líder da Liga Femenina para Remeiras Veretes. Os outros gañadores, Ares, ratificando en cesantes que volverán ser o rival a bater na Liga A. Celebración da embarcación da Santolalla e aquí están os tempos da bandeira femenina, coa victoria na primeira quenda de Chapela Uofco e na segunda de cesantes a Megrove Cefical. 49 segundos de diferencia entre as dúas, terceira Rianxo, cuarta Cabo da Cruz, quinta Bugardos a Cabana de Ferrol, sexta Castropol e séptima Salgado Perillo. Si está tamén a Xeral. E na bandeira masculina, Muros Esteirán empuxose na primeira quenda, na segunda Rianxo e na terceira Ares. A victoria de Ares con 16 segundos sobre Chapela Uofco, Tirán Pereira terceira e despois por 51 centésimas Castropol superou a Rianxo na loita polo cuarto posto e na Xeral, primeira Ares, segunda Tirán Pereira, igualada a puntos con Chapela Uofco. Isto foi todo. Pois aí teñamos o acontecido en cesantes, onde gañaron os campións da temporada pasada, onde gañou Ares na Liga A e Chapela Uofco na Liga Femenina, como xa dicíamos, imaxes espectaculares esta primeira regata retransmitida da temporada pola Televisión de Galicia. Entón temos ahora que analizar todo isto e antes de dar paso aos convidados á bancada, pois temos un invitado especial que o traemos aquí, que é Berto, por parte de Bueu, que veña por aquí o delegado. Mira, Berto, vente para aquí. Xa aproveitando que estás, pois imos ter aquí un convidado extra. Ponte por aquí, Berto, ponte por aquí, ponte os cascos. É un atraco en toda regla, isto que te estamos facendo. Pero bueno, para comentar un poquillo, ¿qué tal, Berto? ¿Cómo estamos? Bueno, sorprendido ahora mismo. Ven, aquí, bueno, guai. Vendo todo o que está sendo. Bueno, ti este ano, un pouco desde a barreira, ¿no? Como estás vivindo con bueno, Bueu Ximei, que está aí na Liga Euskolabel, ¿no? Sí, bueno, aí estamos na ACT, pero bueno, seguindo tamén de reollo un pouco, bueno, a Liga Galega, porque, bueno, temos a Traíña B, e, bueno, sempre nos viaxes sempre se vai falando do que aconteceu no fin de semana e tal, e, bueno, seguindo o que hai. Bueno, que tal vistes outro día os rapaces aí na Pobra do Caramiñal, no seu debut? Moi ben, moi contentos, o sea, eles quedaron encantados, moi ben, nos, a verdad, pois, contentos por eles, porque fixeron unha boa regata, o mellor un moi bo primeiro largo, despois un pouco máis a menos, pero, bueno, ben, eles contentos, é unha traíña nova, traíña xoven, mesturada así un pouquinho tamén con algo de idade, pero, bueno, algo para que os rapaces pois remen e disfruten un pouco desta tempada. Bueno, destes lle moitas voltas a decisión este ano de sacar unha filial ou víades claro dende o principio? Home, claro non o tiñamos porque, bueno, sí que tiñamos xente, pero tampouco a mellor suficiente como para poder estar todas as regatas e xuntar os rapaces todos os fin de semana.
falámoslo con eles, se comprometeron, bueno, pois eles quixeron dar o paso, e nós, como directiva, pois non nos queda outra que apoialos e tirar para diante. Bueno, e de ser anfitrións, ¿no? O día 20, creo que vos toca xa, e vai ser a terceira xornada da Liga B. A terceira xornada da Liga B, sí, na casa, nada, a preparalo con ilusión, con ganas, nada, que saia todo ben. Bueno, e desde fora como ves a Liga, que levades anos aí metidos, bueno, a semana pasada falábamos moito de vos, porque, bueno, comía ser incesantes, e é de infausto recordo, ¿no? Para Bueuximei, polo visto, Ares está empezando máis forte, como ves a temporada? Ares, bueno, xa nos descensos que houbo, xa se miraba que Ares, pois, home, tiña un puntiño máis que ainda que estuvo quedando detrás de Chapela e tal, pero, home, o Ares a mirou claramente favorita, bueno, para mostra eses 12 segundos, bueno, Chapela e Tirán, que non creo que tamén vayan a quedarse aí, eu creo que Chapela ainda ten algo de margen de mellora, Tirán penso que tamén vai dar bastante guerra. Castropol me sorprendeu un pouco porque pensei que estaría un pouco máis na pelesa, pero bueno, tamén ainda acaban de empezar, o sea, bueno, ainda queda moita liga por diante. Bueno, e vos estades ahora empezando, ¿no? Co trajín, ¿no? De ir e vir a Euskadi, que se comenta por ali da Liga Galega de Traiñeiras. Como se ve desde fora? Xa que tedes esa opción ahora, ¿no? De bueno, estar aí. Pois a verdade é que eu, polo que mirei, que fomos este fin de semana o primeiro que subimos, a verdade é que, pois, ainda se sigue, a xente por ali arriba está moi enterada, bueno, dos resultados dos equipos, sobre todo os que están nos primeiros postos, bueno, están atentos porque, claro, habrá dous que van a remar o playoff, van a estar aí, entonces, bueno, sí que algo ainda se sigue. Bueno, vienes aquí de chofer, ¿no? Dun remeiro. Vin de chofer, tú segas Raúl para esto, pero, bueno, sabes que se van cerrón aquí total, que non contaba eu con sair, pero, bueno, esto xa falarei con Humberto eu despois en persoa. Arregla con él, sí, a mí non diga nada. Arreglarei con él, sí, pero, bueno, nada, encantado de estar aquí. Moi ben, pues graciña, Alberto. Perdona polo atraco. E nada, ahora imos dar paso a esa nova sección, gracias Alberto. Esa sección que xa estreamos outro día de xeito, digamos, a distancia e que vai ser, pois, un pouco a base dos programas de Soltando Estacha Digital, que é a bancada, así que imos aí coa cabeceira e chamamos despois os que van estar remando na bancada aquí con nós. Pois aí tiñamos a cabeceira da bancada e así imos presentar hoxe a que nos acompaña aquí. Pois imos empezar por parte da Liga A, que está aquí Aleida González, a patroa de Narón. Por parte de Liga Femenina temos a Ariana Castro de Cesantes e por parte de Liga B temos a Pablo Raúl Barqueiro de Bueuximei. Así que benvidas, benvidos. Os tres poñedevos os cascos aí, que imos estar aquí botando aí un rato falando da Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia. Bueno, que temos material, hai expectación, ademais, en YouTube, vemos aí que sobre todo están esperando aquí ao remeiro de Bueu, a Pablo, xa te estaban poñendo comentarios aí, así que animamos a xente a que está seguindo por YouTube, que comente aí, que nos traslade dúbidas, suxerencias para comentalas. E imos empezar falando pois da regata de Narón, que foi a primeira, que está aquí a Leida, a encargada de guiar a traiñeira de Narón. Bueno, que sabor de boca vos deixou aí, xa non tanto como equipo, que foi moi bo, xa non lo dicías, no vídeo, senón o evento, tiñas unha responsabilidade aí importante, no, de arrancar a temporada, que tal? Todos os anos, a verdad. Bueno, a verdad que Narón, claro, é un club moi novo, moi pequeno, os mesmos que estamos remando no mar, somos os mesmos que estamos montando campo de regatas, que estamos organizando regata. Entón é un día moi especial para o club e para o equipo e demais, pero tamén moita responsabilidade. Bueno, con moitísimos nervios ao final. Ao final non pudo ser, tuve que ser contra o reloxo. Ainda así, bueno, supemos manter a calma e facer a nosa regata.
Bueno, foi contra reloxo unha vez máis, no? que está tocando moitas veces en Narón. Sí. Despois, a nivel deportivo, quedastes satisfeitos, no? Polo rendemento, noveno posto, claro, xusto cando esa boia dúas estaba aí movida e demais, xa non quixemos entrar a debates e fixemos ese contrarreloxo, un pouco por o tema de tempo e demais. Ao final, claro, moitísimos nervios dentro do bote, e claro, moitísima ansiedade e demais, manter a calma e remar, e confianza e remar. Era o que iba falando con eles, largo a largo, non pasa nada, imos remar e facer o noso regate, e ao final levamos o pinganillo, tamén moi improvisado, que levou aquí o móvil na espalda, e ao final, bueno, pois unha novena posición na casa, e ben, eu cando cheguei a terra vin, ben. Bueno, Aleida, ti por parte de cesantes non quedastes tan satisfeitos, non, do que pasou en Narón, que quedou aí en última posición o equipo masculino. Que pasa aí no arranque de liga, non acaba de coller ritmo, ¿no, equipo? No, este año creo que va a ser para el equipo masculino, va a ser un poquito, se va a hacer duro. Es una trainera muy nueva, porque sí es verdad que quedan remeros que estaban de antes, pero este año tenemos incorporaciones de remeros que llevan muy poquito tiempo entrenando y remando, 4 meses llevan entrenando. Entonces sí es verdad que no están acostumbrados a lo que es una competición a estos niveles. Les va a costar bastante el arranque de temporada, pero bueno, esperemos que durante todo lo que vaya siendo la liga, pues poquito a poco vayan intentando mejorar y subir un poquito. Bueno, hai que dicir que antes se sabe o que ir remontando, non? Porque o ano pasado tamén foi un pouco parecido, non empezou moi tal, pero despois, sobre todo a principios de agosto, pegaron un cambio tremendo. Sí, se fue ya subiendo los octavos, séptimos puestos, cuando antes estaba quedando de décimos muy justitos, ¿no? Entonces, esperemos que este año volvamos a hacer lo mismo y contra todo pronóstico, pues puedan subir un poquito más de los puestos. Bueno, acabamos de empezar. Sí, bueno, Pablo, ti, Liga A, estades aí, pues estades na Liga B, pero bueno, tantos anos aí bueu pelexando polo título, ano pasado subcampións, ¿no? Sorprendeuche un poquinho que pasou en Narón aí, porque eu teño que dicir que cando fixemos soltando esta hacha digital previo ao inicio da temporada, pois a maioría de opinións non foron de que Ares fora a gran favorita. Falábase de Chapela, de Castropol, tamén de Ares, pero incluso creo que dos 3 tertulianos que tiñamos, a maioría apuntaban a Chapela e a Castropol. Home, ao final, Ares é un club que sempre habitúa a estar por aí arriba. Pois eu, la verdade é que a Liga non a seguí moito non estando nela, pero penso que fixeron un bo traballo e pois seguramente vayan a gañar a seguinte. Bueno, e están aí metidos tamén Chapela, así que apuntaba a todo o mundo. Bueno, por proximidade xeográfica, máis ou menos, seguro que estés controlados, aparte depois que tedes o duelo aí, ¿no? coa filial, sí que se confirma, ¿no? Que parece que vai ser este ano a revelación, ¿no? Xa estando aí quenda de honra. Sí, a verdade é que Chapela este ano está tanto na A como na B, parece que dando un pouco a sorpresa ou facéndose notar máis que os outros anos. A verdade é que penso que pode aspirar ao título na A. E a B, pois é certo que na B quedou un pouco máis atrás que Cedeira e que Puebla, pero penso que tamén pode pelexar polo título. Bueno, e en Narón vos acabastes novenos, Aleida, nos sacastes conclusións a semana, dixestes, isto se contrarreloxo, non hai que sacar moitas, porque outro día sí que é certo, depois falaremos xa o que pasou en cesantes, pero sí que houbo certos cambios. Sorprendeuche algún resultado dos de Narón ou máis ou menos te cuadrou todo? No, a ver, a verdade é que nos íbamos un pouco sin expectativas e que tiñamos ese obxectivo encima da mesa, e foi como que se cumpliu. Entón, a partir de aí, nin para arriba nin para baixo, quero dicir, manterse e a seguir loitando. Se podemos aspirar para arriba, pois para arriba. Logo, con a regata de cesantes, que falaremos dela, pois foi como afiar o dente, non? E pensar en máis, claro. Bueno, pois podemos falar agora tamén do que pasou, xa que temos aquí a Pablo, do que pasou na Pobra, do Caramiñal, apertura aí da Liga B. Bueno, víamos aí as imaxes, contanos un pouquiño como a viviu aí Bueu Simei, aparte na súa estrea, non? A estrea da filial na Liga B. A verdade é que quedamos moi contentos. Somos un equipo moi novo, con moita rapazada e aínda recén comenzamos a entrenar según acabou a temporada de Bateis, os juvenis estaban libres.
A verdade, moi contentos. Fixemos unha moi boa saída e a verdade, nese momento, a gran parte da tripulación pensou, hostia, ainda vimos gañar, viñamos aquí a pasalo ben e ao final... Aí temos a campanada aquí. Sí. Pois iso, a verdade, moi orgullosos, tanto eu como suposto capitán do equipo, como pois tantos entrenadores que tampouco estaban tan seguros de como se iba a desenvolver. Ao final, pois, non é só unha treña feita para aprender e para pasalo ben, senón tamén para que os rapaces aprendan a non só que non é o importante non é a tanta posición como aprender a non rendirse e dalo todo cada regata. A competir, sí. Aí, ¿no? É o objetivo. Bueno, gañou vos na quenda Cedeira, ¿no? Era aquí Sí, na nosa quenda, sí. Na vosa quenda, que sí que Cedeira tomouse un ano sabático, ¿no? Volveu, tiñades máis ou menos controlado hai un pouco o potencial que podían ter ou ia están pendentes de Cedeira como de Salgado Perillo, que eran as dúas que vos acompañaban? A verdade, íbamos un pouco a cegas, pero é certo que saímos diante e logo xa fomos quedando atrás nas viradas en contra, sobre todo. Perdemos moito tanto nas viradas, frenábamos moito o barco e logo nos largos en contra notábase que, aínda que somos un equipo moi novo e con moito rapaz, que aínda faltanos un pouco de resistencia, nese sentido. Bueno, foi unha regata a 6 longos, e de 6 longos tamén estades acostumados vos en cesantes, non? Que as vosas son de 6 longos. Que cambia aí? Cambia algo? Mais ou menos o resultado sería o mesmo se fose a 4 longos ou hai diferenza? La diferencia de 6 largos es más bien de cabeza. Estás acostumbrada a una regata de 4 largos, que tu cerebro ya asimila que tienes ese tipo de viradas y que te va a quedar ese tramo, ¿no? Entonces, la diferencia de 6 largos, pues sí que te puede jugar un poco en contra, ya no el físico, porque el físico lo tienes, estás entrenando toda la temporada, sino más bien la cabeza, de aguantar la cabeza y decir, tengo que virar, tengo que volver, pero aún me quedan más. Entonces, parece que vas a hacer más metros, no los vas a hacer. Pero en la cabeza lo que tienes que gestionar un poquito es eso, ¿no? Esos metros que son los mismos, gestionarlos de que los vas a tener, pero más reducidos en diferentes boyas. Bueno, Liga B, a Leida, que vos estaba de salí, hai canto tempo? Hai 3 anos ou 2? 2021 fixemos o ascenso. Foi o ascenso, sí. Bueno, que ten de particular esa liga? Bueno, como cando subírades, fora duro, ¿no? Un verano moi interesante. Estabades metidos aí na pelexa con Mugardos, aparte. Cedeira algunha regata tamén estaba aí, nesa pelexa. Foi un verán man a man, Mugardos, e aí seguimos, aínda. Pero, bueno, diferente, non? Falábamos outro día na previa, sí. Porque non hai tanta regata, entón... Non hai tanta regata, parece que non, pero agora co tema da televisión, a Liga A e demais, é como que a Liga A deu ese pasiño de profesionalizarse un pouquiño, que a Liga B parece que agora é como moito máis relaxada. E ao final, pois, esas cousas notase moito a hora de remar, por exemplo. Pero bueno, máis relaxada a priori, non? Despois claro. Chegas ali e hai que... Claro, despois chegas que, pois como a nós, en 2021, que vas ali e non sabes o que te pode tocar, unha mala calle ou unha regata na que non esperes que o teu rival este tan forte, hai que estar aí competindo. Facíame gracia aí no vídeo que dicía o patrón de Víctor Fernández, creo que se chama, ¿no? O patrón de Puebla, de que eran as 14 persoas máis felices esa tarde na Pobra do Caramiñal, porque gañaran a bandeira. Iso que supón aí, Pablo? Gañar a bandeira que organiza o teu club, ademais, eles é a primeira vez que gañaban, Home, sempre moito mellor gañar a da casa, pola afición que che vai ver. É un pouco o valor sentimental tamén. Non é só gañar a regata, senón levar a bandeira para casa, a festa que se vai montar no pobo. E sempre o que se busca tamén fai que as regatas na casa che pongan un pouco máis nervioso, se cabe. A presión aí, non? A presión que se nota. Iso aí a patroa é a que ten que templar os nervios, non? Durísimas. A regata de Narón foi unha regata moi dura este ano, a nivel psicolóxico e mental. Pero que tes que insistir aí? Que se relaxen, que espabilen? Eu tiña na boga a Bruno presidente, super nervioso porque o campo non estaba ben. Tiña o entrenador super nervioso porque Bruno tiña que marchar, entón era todo nervios na popa, e na proa tamén, porque esas cousas contaxanse. Entón,
calma, estar en calma, ainda que ti estés fervendo por dentro. Al final, tens que ser o contrapeso do equipo sempre. Bueno, Ariana, outro día tamén habría nervios, ¿no? En Cesantes, primeira regata, dicía antes a Leida, televisada, aparte, que non sei se iso, cando estáis ali dentro vos lembrades que televisada ou empezades a velodrón aquel que está por riba e vos poñedes nerviosas, ¿no? No, yo creo que cuando ya estás dentro del barco, ya estás preparado para salir, ya estás metido y ya no te ves lo que tienes a tu alrededor. Entonces, bueno, vas un poco más centrado. Sin nervios por ser la regata de casa. Evidentemente, siempre quieres hacer un buen papel en tu casa, para todo el mundo, para a nivel compañerismo, a nivel la gente que te va a ver, ¿no? Los aficionados, pero bueno, creo que se quedó un muy buen puesto. Estábamos ahí también un poco a la espera de a ver lo que hacía a cabo, ¿no? Porque en la anterior regata que tuviéramos de descensos no sabíamos muy bien cómo iba a ir, porque como ellos también tienen en la liga en la otra liga, pues estaban un poco mezcladas todas y no sabíamos muy bien el nivel que podía llegar a tener Cabo en la Liga A. Entonces sí que estabas un poquito a la expectativa de lo que se iba a hacer, de lo que no se iba a hacer y los tiempos, ¿no? Pero bueno, creo que salió una regata muy buena en casa, un resultado estupendo para dar ese impulso a todo lo que queda de Liga, ¿no? Bueno, gañaste... Bueno, nuestra tanda sí, nuestra sobradas, tanda ¿no? se ganó con decir. mucha diferencia, sí, se ganó con mucha diferencia, entonces... Muy contentas por el resultado. Esperabades algo así ou collevos de sorpresa? Se luchaba para ello, se contaba que intentar quedar siempre en los primeros puestos, en ese rango, ¿no? Pero sí es cierto que nunca se sabe, en una regata pueden suceder muchísimas cosas. Entonces te puedes comer una boya, se te puede romper un remo, se te puede hacer muchas cosas, ¿no? Pero bueno, que siempre se luchaba para estar dentro de esos 3 puestos. Entonces, después por encima, la diferencia que hubo con respecto al tercer puesto, pues fue muy grande. Entonces, para nosotros, mucho mejor, ¿no? Bueno, Cesantes, Amegrove, Cefical, que hai que dicilo, sí. O nome completo, sí, porque son estes clubs, logo hai que citar, hai que dicir Mugardos a Cabana de Ferrol, non podes dicir Mugardos só, sí. que é o normal e o lóxico. Sí. Bueno, este proxecto, aproveitando que temos aquí, como xurdiu un pouquiño esa fusión de Cesantes con Amegrove? Sí, nosotras el año pasado empezamos, fue el segundo año que hacemos traina femenina en Cesantes. Y el año pasado ya vinieran compañeras de Amegrove, ¿no? Pero este año sí que es verdad que fue ya desde el inicio de temporada. Ya se decidió y que sí nos íbamos a juntar y si fuera, pues se hacían entrenos ya en trainera, intentaba si había gente poder hacerla y aunque fueran mezcladas con nuestros juveniles y poder ir sacando un poquito más, ¿no? Entonces, claro, con todo el apoyo que nos estaba brindando Amegrove, lo lógico es que también se pusiera el nombre, ¿no? Aunque no se pueda poner de otra manera, pues ponerlo. Entonces, se puso este año Cesantes Amegrove Cefical, precisamente para el apoyo, porque nos están dando un apoyo muy grande, viniendo a remar, viniendo desde el Grove a entrenar, sacando la trena con nosotros. Son unas remeras espectaculares a nivel personal, a nivel todo, entonces se hace un equipo pues muy fácil de llevar. Bueno, e como estaba o campo de Cesantes outro día? Campo sempre particular, como notastes? Había diferenzas, que me quedo aí por preguntarle unha cousa aí a Pablo despois. Había diferenzas entre os carreiros ou non? No, las diferencias en las calles yo creo que no las hay. Sí que es verdad que en Cesantes lo que te juega en mala pasada son los cambios de viento. Entonces sí es cierto que a lo mejor de una tanda a otra tanda los cambios de tiempo te pueden afectar bastante, como ya antes mencionaste que le pasara a Bueu, ¿no? Que había perdido por culpa de esos cambios de tiempo que le salieran radicales y que pues te puede perjudicar mucho. ¿Qué particular tiene Cesantes? Pues es como si hicieras 2 regatas juntas. Para un largo se te hace muy duro porque vas en contra y para el otro el cambio es total. Se para el viento, se hace un calor abismal remando y parece que estás remando otra regata, ¿no? Que te asfixias y dices tú, ¿cómo puede ser esto? Entonces sí que es un campo un poquito complicado de remar. Bueno, corroboras que outro día o carreiro daba o mesmo? Sí, a ver, eu sempre son de ir nas calles do medio, cando saliu a calle 1, eu o meu delegado dixenlle que tal, díxeme nada. Non te preocupes. Confía. É verdad que parece un campo bastante xusto, sí que é verdade o que comenta a compi que claro, notase moito, o ir para fora é durísimo e volves un plis. Entón, sí que é unha regata moi exixente, a 6 longos, porque tens que arrancar a treña 5 veces, é exixente nese sentido, unha regata na que tens que estar preparado, aparte de verse que é unha regata que en tempos é longa, pero bueno,
é un campo chulo, a verdad. Bueno, en cesantes aí tivemos dominio en femenino de Chapela Wofco, e tamén aquí da traiñeira de Ariana, que fixeron segundas. E despois, como vos, o voso resultado en cesantes, Narón, como valorades aí? Bueno, recordamos, fixestes... Eles van decir, nos fomos oitavos. Oitavos, non? Dirán na boca do meu adestrador que foi un regatón porque melloramos todo o que había salido mal non en Narón por esos nervios que che comentaba antes. Melloramos na remada, fomos capaces de ir a máis ritmo, que era unha cousa que quería el facer e demais, pero os 2 segundos de Urme pois parece que resonan un pouquiño. Al final, esta tempada estamos aí como os 4 primeiros da Liga e despois abaixo estamos todos nun puño. Entón, claro, están aí esos 2 segundos fante sexto ou fante noveno ou décimo, que é un pouco o que pasou ao final. Entón, claro, a min sábame como esa última bolla, ese último longo, esa palada que chiscas, esas cousiñas que sempre queres un pouco máis. Pero, bueno, foi unha moi boa regata. Eu estou moi contenta co equipo, en xeral, foi unha boa regata e queremos máis. Bueno, os 4 de arriba, que estiveron a piques de... Bueno, foron 6 os de arriba, realmente, porque sí, que hubo 51 centésimas de diferenza entre Castropol e Rianxo. O sea, Rianxo e Meira e San Bertolomé fan de cosa, ti cos metes máis cerca dos 4 de arriba ou dos de zona media baixa. Claro, é que eu vexo, para min, están Ares, Chapela, Tirán e máis Castropol, que estaba aí, e logo, claro, de repente apareceu Meira, que eu penso que non contábamos ninguén que iba a estar aí pelexando tanto. E logo está Rianxo, que non podes descuidalo, estamos aí despois o resto, Mecos e demais. Pero eu penso que unha boa regata podemos telo todas e unha mala regata tamén. Entón, claro, eu penso que Ares non vai fallar, pero quizáis pois un Meira ou un Rianxo nunha mala calle, nunha mala ciaboga, que era o que comentaba antes Ariadna, e que estamos todos aí nun puño. Meira sorprende aí, Pablo. Ti contabas con Meira, porque Meira estaban a principio de temporada moi negativos eles mesmos. Decían, no, este ano loitamos pola permanencia. E levan un quinto e un sexto. E outro día estiveron aí metidos na pomada para gañar a súa quenda tamén. Na verdade que sí, foi un pouco sorpresa. Non esperaba que seguiran dando ese nivel que tal vez deron outros anos. Pois, na verdade, sorprendeu bastante. Tes amigos aí en San Bertolomeu? Porque hubo bastante cambio, ¿no? de xente este ano. Coñecidos uns par, pero non demasiados. Morrazo aí todo. Sí, os que son de Morrazo máis, pero non demasiados tampouco. O sea que, máis ou menos, non te sorprende, non demasiado, que estén aí... Home, sempre foi un club forte. É certo que tal vez os anos que máis alto estuvo tamén foi por xente que daba unha axuda ou un apoio, pero teñen bo equipo todos os anos, prácticamente, pois poden dar un bo nivel sempre. Bueno, antes que falábamos aquí con Ariana da importancia dos carreiros, foi clave na Puebla, en Pobra do Caramiñal, ir polo carreiro 1 ou non? Porque creo que había aí diferentes opinións, ¿no? Que Cedeira como que dicían, bueno, gañou a Pobra, sí, pero do carreiro 1 algo axudou. Ti como biches? Eu é certo que penso que o carreiro axudou un pouco, xa que estaba máis tapado polo que era o muelle, ¿no? Sí, había un barco na punta. Entonces estiraba a distancia do muelle. Ao final casi chegaba a bolla. Pero tampouco penso que fora tan decisivo como din algúns. O sea, ti cando ia a salir remando, que dices, a ver se o barco este se saca de aí. Home, sí, ao final sacaronnos moita ventaxa, pero non penso que fora pola bolla só. Penso que pues, tamén nos cansamos máis e eles rebaron mellor que nós. Eso é indiscutible. Bueno, Ariane, para acabar un poquinho co repaso deste, ¿no? Do que foi a regata, o sea, falamos como pues, foi a vos, o equipo feminino, equipo masculino, que é Cesantes Roda Vigo, hai que decir aí todos os patrocinadores, decías, bueno, están arrancando, e que biches aí na regata esa? Si puideches vela, non sei se podes ver algo, o acabar a femenina, se te deu tempo a ver algo da masculina. Sí, porque yo en esta regata no remé, no estaba en mar, estábamos en el mar, pero no remé.
Cesantes, yo creo que empezaron mejor que la anterior regata. El primer largo pues aún los mantuvieron un poco, ¿no? Y después, claro, ya los cambios de ritmo ya fueron bajando y quedando más atrás. Pero bueno, poquito a poco se confía, ¿no? De que durante toda la temporada pues puedan ir luchando, ir mejorando, ir avanzando, que se amolden bien entre ellos y conseguir, ¿no? Conseguir subir un poquito y que ellos se vean que pueden y no quedar a tanta distancia del penúltimo, ¿no? De que se puede ir poquito a poquito, se puede ir mejorando. Y tienen que acostumbrarse que es el primer año todos juntos de ellos y que esto es para continuar para el siguiente año, hacer cantera y seguir remando para el siguiente año. E do resto, sorprendeuche algo? Sorprendeuche que Rianxo gañara que na intermedia, ¿no? Que gañou. Sí. Sorprendeuche que Mecos pois dera aí un pasiño atrás, ¿no? Respecto a É que eu primeira penso xornada. que Mecos a primeira bolla non lle axudou nada e logo, claro, vas a remolque toda a regata. Claro, es que el primer largo, pues si ya te vas quedando muy atrás, recuperar ese segundos a más Que es Mecos muy iba difícil. adiante nesa quenda, ante que Sí. tuvo un fallo na pica. Las regatas todo puede pasar, entonces cada regata es un mundo, cada regata se juega una cosa y es lo que decía antes la compañera, que es que la parte de media-baja están muy pegados, entonces cualquier cosa puede pasar, cualquier desnivel que haya en el barco, cualquier viento que te entre, cualquier cosa que te pueda pasar en el barco en ese momento, ya te baja un puesto, te sube dos es que están muy justos, están todos muy justos. Bueno, para xustos están Tirán Pereira e Chapela Buofo, están tan xustos que están empatados na clasificación. Bueno, aquí que estamos a principios de liga, que cando hai que facer os pronósticos, despois calquera os fai. Como ves aí esa pugna entre conxuntos da Ría de Vigo? Non sei. Non sei. Eu por afinidade apostaría por Tirán, pero é que Chapela... Non sabría dicir, non me vou mollar. A ver, Pablo, ti que Estou seguramente es amigos aí en ambos lados. Un pouco na mesma liña, pero penso que calquera dos dous pode superar ao outro en calquera regata. Vai depender moito de como leven os diferentes días, do vento, moitas cousas, pero sí que tamén tiro un pouco máis hacia Tirán. A Tirán, damos favoritos. E ti, vas dar favoritos aí aos vosos compañeiros de Concello? No, yo estoy con mis compañeros. ¿Sí? Yo también Aquí hai pleno, también le doy un poco en este caso, de a Tirán. A ver, la liga queda mucha liga, todo puede pasar, pero sí que le doy ahí un punto extra a Tirán. Bueno, pero Chapela todo o mundo di que se reforzou moi ben, ¿no? Sí. Chapela se reforzó, tanto la masculina como la femenina tienen refuerzos grandes, entonces Chapela tiene buenas traineras, eso no es indudable. A femenina reforzouse aínda, xa despois do ano pasado arrasar ou... Sí, tuvieron nuevas incorporaciones y volvieron a coger a las que tenían, ¿no? Las trillizas de La Guardia, todo el mundo las conocemos y son pues unos portentos. Campeonas de España. Exactamente, entonces tienen una base muy buena y eso, trainer a la que vayan, está claro que les va a suponer una mejora muy grande. Bueno, a ver, vamos a ver aquí os comentarios. Esa Ale, contigo hasta mi última palada, poñen aí. Non sei quen foi, pero... Dios mío. Rucho fai o teu chollo, Lenda do Remo. Esa que vai por ti? Sí. Chámame así no club. Está ben. Que entre Berto, mira, pedíano por aí, e ao final fixeron... Lo sabemos todos menos tú. Bueno, temos por aquí estes elementos, vamos a ver. Isto que o trouxo? Eu. Bueno, pois se teu, explícanos aí que é, como funciona. Isto un contapaladas. Isto é o que levamos no barco. Eu penso que a gran maioría, e se non, xa están os reloxos ahora superinteligentes que nos din todo. Isto nada, isto encéndelo, marca o tempo, a media de paladas aquí na parte superior, non sei, non? E o total das paladas. Entón, pois nada, aí vai detecta o movimento e vai marcando aí. Hai outros un pouco máis profesionais que tamén custan o doble, que che marcan tamén a velocidade do barco. E nada, vai aí, pero
ás veces se nos olvida e tiramos de reloxo, que tamén agora os Garmin, non sei se Polar tamén, pero Garmin xa ten incorporada a función. Isto co levas colgado aquí? Non, vai nun soporte así na pedalina dos bogas, ás veces vai para o patrón, porque é o patrón un pouco o que las regatas, nós os levamos, o leva a boga, e eu moitas veces asómome para ver se vamos ben, ou lles pregunto un momento e tal. E aí vai, marcando 36, 36 e media, 37... Bueno, moita obsesión co ritmo de palada e todo iso, ou hai un momento que xa se vai por sensacións e ata onde se pode controlar? Claro, es que depende del ritmo de regata. Todas las paladas te las van a marcar el ritmo de regata. Evidentemente, cuando sales tú vas a intentar comerte todo. Entonces, ahí las diferencias que vas a tener con los que vas delante o los que vas detrás, ahí te va a marcar un poco el juego de las paladas que tienes a seguir. Está claro que si vas de primero y el que te va detrás va muy distante, vas a bajar el ritmo de paladas. Vas a remar más cómoda y vas a ir más cómoda en la regata. Si es a la contra, no te queda otra que subir paladas y hasta que aguantes. E ao final tamén ti sabes un pouco, entrenas todo o ano, ti sabes un pouco onde vai andar ben o teu barco, se vai andar mellor a 34, a 35, a 36, 38, máis ou menos ti sabes que nun ritmo de 36-37 o barco vai andar, entón sempre tens que buscar iso, pero logo é o que di ela, tens que saber ler, porque igual ese día, por lo que sexa, a 36-37 o barco vai aquí, entón tens que ir a 35, máis longas, máis profundidade na palada ou a máis, porque estás nunha loita, entón, pois sí, está aí, está moi ben, pero logo está pois a túa boga, o papel do patrón e o equipo que leves ese día. Bueno, aí en Bueu, Simei, outro día rebalastes contentos aí cos datos que vos ia dando, isto? Sí. Que ritmo vos marcastes? De inicio dixestes, imos ir a tanto. A verdade é que non sei a canto fomos de palada, iríamos a, non sei, 36 ou por aí. Tampouco fomos moi rápido porque íbamos morrendo máis e máis según íbamos remando, pero bueno, tamén o noso barco é certo que ao ser rapaces ainda moi novos así, ainda non, ás veces costa nos coller ritmo de palada aínda. Empezades moi fortes, pode ser e... Sí, nesa regata fixemos unha moi boa saída, pero según iba avanzando, pois notouse a falta de resistencia. Ao final aí tes que baixar palada e intentar ir un poquinho máis cómodo. Tamén é o que che pide o barco en cada momento. En contra e a favor faz unha cousa e a favor faz outra. En un campo así como a da Pobra o Caramiñal, no? Que 6 longos aí igual tamén é máis complicado, non? Sí, tamén foi un pouco complicado porque, claro, a favor tiñamos de sobra, pero logo en contra tiñamos aquí o cuchillo no cuello. Está ben. Bueno, e vos este ano notades a diferencia? Os datos están sendo o reforzarvos aí con Amegrove? Sí, este año está... Cambiou, xa non ides a dixestre, bueno, subimos aquí un pouquiño as cifras. Sí, no, la continuación, ¿no? La continuación de remeras que ya remaron el año pasado juntas se nota mucho, ya juntas más el bloque ya es distinto. También tenemos compañeras de Bueu y compañeras de La Guardia. Entonces, sí que es verdad que ya al tener una base que ya las compañeras ya remaste juntos, ya te conoces, pues se rema más cómodo que empezar todas otra vez de cero, ¿no? Y nada, con las compañeras de Bueu tienen una remada muy similar a la nuestra, se complementan muy fácilmente, se juntan muy bien con nosotras. Las de La Guardia es verdad que sí que reman un poquito más largo porque ellas tienen una remada más larga, pero indudablemente están en el barco y son muy buenas. Entonces sí que se nota este año el incremento, ¿no? El aporte que hubo, que sí que se nota un montón. Bueno, hasta guarda que veñen de Robaleira, ¿no? Sí, Entendo. sí, de Robaleira. O sea, sí. Tremenda canteira, ¿no? Antes falabas ahí das Sí, famosas trillizas, sí, ¿no? sí, de hecho una de las que vienen es la que va con el barco con ellas. Tenemos a Tecla, ¿no? que también es campeona de España, que remaron con ellas. Y bueno, ya nos remó el año pasado con nosotros y este año dijo que quería continuar con nosotros. Entonces para nosotros es un placer enorme poder contar con todas ellas. Vaya sedación, ¿no? Que hay ahí de rapajas en Robaleira. Sí, la verdad es que sí. Bueno, Ariana, ¿qué truxeches, tío? Ahí... ¿Qué nos quieres amosar? Yo traje un estrobo. El estrobo es lo que utilizamos todos los remeros para enganchar el remo al tolete, ¿no? Este es un estrobo normal, de cuerda,
y nada, hay remeros que sí que las hacen, que lo saben hacer, y otros que no, y después ahora hay muchas versiones de estrobos. Esto era lo que inicialmente era de estrobos de toda la vida. Este es un clásico. Este es un clásico, este es un clásico de toda la vida. Ahora últimamente ya tienes los de nylon, que ya los compran todo el mundo, ¿no? Son estrobos de nylon, que son muy buenos, pero la sensación es diferente. Cualquier remero que reme con un estrobo con otro es totalmente distinto, ¿no? Este hace ruido de antes, del ruido cada vez que marcabas la palada, y los de nylon ahora no te hacen ruido prácticamente ninguno, ¿no? Entonces, los de nylon resbalan mucho más, sobre todo al inicio, que tienen esas ceras que tienen por fuera, entonces sí que te resbalan, tienes que tener cuidado con ellos. Suelen llevar siempre freno, los de nylon, que los enganchas al tolete, porque es que si no es verdad que como no tienes esa sensación, pues el remo te va girando sobre el mismo estrobo. Y después hay otros que son estrobos que meten un poquito de nylon, unas cuantas cuerdas de nylon, entonces haces una pequeña mezcla, ¿no? A mí me gusta más la mezcla que no solo este. Pablo, ti? Eu sempre usamos esparto, porque tamén, como Ferral nos besa con un estrobo de nylon... Hai lío. Hai lío. Non lle gusta. Bella escola aí, non? Sí, sempre esparto. E en Narón, como levades? Eu penso que a maioría levamos nylon. Sí que é verdade que hai algún que ven do sur de cesantes que pide esparto, pero o malo do esparto é que ten moi pouca vida útil. Un adestramento, dous ou unha regata e logo xa non vale. Entón, Pero que pasa? Que hai unha tendencia de norte, nylon, parece sur de que sí, Galicia... porque aquí dice moi confundentes, pero aquí, ali no norte, a verdade é que é moito máis de nylon. Pois eu non sei, a mí non me chama. Unha competición de quen fai antes o estrobo en directo, dinos aquí, Alberto. Eu sempre os pido. Pero iso, canto tempo se tarda en facer? Eso se tarda 3-5 minutos, haces un estrobo. E a min podeme levar, eu que sei, toda a vida porque non sei facelo. Normal. Quen vos los fai? A min un rapaz que se chama Nacho ou que este por aí, que sepa facelos. Ti sabes? Yo sí, yo lo sabo yo. A mí nada, a mí o Jaime, ou Iván, ou Moncho, depende, vou pedindo por aí. Bueno. E ti tens que facer de para todas as da traiñeira ou non? Algunos tengo hecho. Es cierto que muchas de ellas sí reman con mezclas que compran, ¿no? Pues de esparto con nylon que ya los compran. Y hay otras pocas que sí que reman con ellos totalmente de nylon. Pero bueno, sí, algunos tengo hechos bastantes estrobos para las compañeras. Está ben. Bueno, creo que imos ir coa porra, ¿no? Sí. Tú eches aquí, Aleida, vamos a ver. E Alberto liume de mala maneira. Que non sei. A ver, que trouxemos aí? O cartel... Claro, eu trouxen porque lle dixen, xa que queres facer algo así super personal, pois dixen eu, pois levamos cada un a nosa pegata do club ou algo. Pero nada, que... Pois sí. Claro. E onde nos imos poñendo? Sí. Aquí, onde están o nome de todos os patrocinadores. Por certo, que non os dixemos, os patrocinadores: Cobre San Rafael, B-Energy, Toldos Gómez, Salgado Frozen Seafood e Sputnik, que é a que fai os mallots. Poñémolo por aí? Como podemos facer? A ver, Aleida, ponlo por aí. Onde eu queira, non? Pois cada convidado que veña... Son a primeira e boom. Pois mira, inauguramos aí o fotocall, que queda aquí o de Club de Remo Narón. Aparte, mira, tócalles, como eles foron os encargados de abrir a Liga, de organizar a primeira xornada desta temporada. A ver, que me quede centrado, por favor. Pois imos... No, de torcido nada. Dito, aquí. Aí queda. Bueno, hai espazo para todos, para todos os clubs. Aí, perfecto. Hai que comprar outra lona de aquí. Mensaxe para Javier, para o presidente. Está ben, pois bueno, queda aí, moitas grazas polo detalle do Club de Remo Narón. Eu creo que podemos ir xa coa porra, que este ano temos a porra, non estáis enterados do que vai a porra. Bueno, a porra tes que adiviñar a través das redes sociais que club queda primeiro na tanda. Vamos a ver aquí, isto é para Chapela, ¿no? Este fin de semana, como temos en Chapela, pois vamos a empezar. En Liga B, que club quedará primeiro na primeira tanda da Liga B, que club quedará terceiro na primeira tanda. Bueno, son 3 preguntas. O premio, cuidado que o premio é importante. Sabes cal é o premio? Sí. Sí, bueno, porque Narón igual se usaron e todo. Sí. Se adiviñas, danche un bono de 100 euros para comer ali
nun restaurante da zona da regata, que non está nada mal, 100 euros, podes meterte xa unha boa papatoria aí, bueno, ou podes convidar tamén e quedar ben se invitas a todos os do equipo, bueno, xa un pequeno desconto aí, pero non é pa moito. Pero está ben, así que imos empezar coa porra, Liga B, vamos a empezar por a Liga B, e como está Pablo aquí, entón imos a ir preguntándote e vou anotando aquí. Bueno, primeira pregunta, hai que acertar as tres, ollo que non é fácil. Que club quedará primeiro na primeira tanda da Liga B en Chapela? Penso que nós. Aí está. Penso que Bueu primeiro na tanda. Bueno, a xente pode ir facendo nas redes sociais isto, non sei cando acaba os prazos para os venres acaban os prazos, así que o día da regata se pode facer a porra. Que club quedará terceiro na primeira tanda da Liga B en Chapela? Penso que Perillo. Isto é motivación de Perillo. Van a decir, bueno, Pablo, xa te vas a enterar, pero a ver se vamos a quedar terceiros. E que club quedará primeiro na segunda tanda, é dicir, na tanda de honra? Por quen apostas ti que vai quedar primeiro en Chapela? Pois a verdade é que aposto por Cedeira. Por Cedeira, carai, E iso? Despois da victoria da Puebla, que foi outro día máis. Factor campo, que... Non, pero é por... Dame no peito a sensación. Só 2 segundos, penso que poden recortar. Bueno, así tamén sorprende se te levas a porra, tes menos rivais, porque a xente supoño que apostará máis por Puebla que a líder. Bueno, Ariana, vamos aí. Vale Ferrol. Por que pon Vale Ferrol? Porque cando se xa regata en Ferrol. Cando se xa regata en Ferrol. Vale, bueno, Pablo, é que se acertas ti, o vale é para a regata de Bueu. O sea, que xa tes os 100 euros para gastar ali nos teus dominios, Estaría ben. Bueno, vamos a ver. Ariana, para a regata de Ferrol. Que club quedará segundo... Aquí que se complica. Que club quedará segundo na primeira tanda da Liga Femenina en Chapela? O sea, vamos a botar contas. Que club quedará segundo na primeira tanda da Liga F en Chapela? O sea, primero tens que pensar que vai gañar a primeira quenda. Claro, la primera quenda y después la segunda, ¿no? Y después, ¿quién queda segundo? Ahí. Las que quedan segundas. En la segunda. Na primeira quenda que vai estar Salgado Perillo... Mugardos, Cabana. Mugardos y Cabana, sí, son 3 na primeira. Sí, Mugardos, Cabana, que es una, vamos. Salgado Perillo y la otra Castropol. Castropol. Entonces, ¿quién queda segundo? ¿Quién queda segundo? Segundas, en este caso. Segundas. Pues Castropol. Castropol. Pues veña, vamos aí. Castropol. A ver a seguinte. Que club quedará cuarto na segunda tanda, na quenda de honra da Liga Femenina en Chapela? A quen sitúas aí cuarto? E estar Chapela Huofco, vos... Está Rianxo y Cabo. Y Cabo. Quen vai pechar esa quenda? Pues yo creo que va a volver a repetir Cabo. A filial de Cabo, anotamos aquí. Isto despois anotade, os que estamos aquí teden conta este pronóstico, Engadímolos aí o das redes sociais. E que club quedará primeiro, que máis é o gañador da segunda quenda, que bueno, igual non é o gañador da regata. Hombre, contra todo pronóstico, evidentemente, Chapela va a jugar en casa. Pero evidentemente yo voy a apostar por las mías. Claro que sí, eso hombre, claro que sí. Iso está ben. Aí está. Pois, cesantes... A presión pode xogarles unha mala pasada. Cualquier cosa puede pasar, cualquier cosa puede pasar. Cesantes, Amegrove, Cefical. Cefical. Aí que vai quedar. Bueno, e para rematar esta porra, o vale voso para gastar en Ferrol, o sea, cerquiña aí dos dominios de aquí de Ariana, desde Aleida. E agora vale para Rianxo, Vale para Rianxo, así que imos aí coa Liga A, e son preguntas sobre a regata de Meira, que é a de domingo, que é a regata televisada. Ahora imos falar das regatas da fin de semana. Bueno, que club quedará terceiro na primeira quenda en Meira? Bueno, isto está... Son rebuscadas, Terceiro na primeira quenda, Vaya festa, porque o sábado de regata... sabes? Isto hai cos ollos pechados. Vou ser conservadora e non a vou xogar, así que vou dicir que vai ser Mugardos. Mugardos. Que leva feito nas dúas anteriores, ¿no? Sí. Leva feito terceira, 11ª ao final. Bueno, non sei, quedou 11ª, me mezclo aí. Quedou 11ª, ¿no? Ao final. Sí. Que club quedará segundo
na primeira quenda en Meira, Urbe. Segundo na primeira quenda. E a vos onde vos poñedes? Primeiros. Primeiros na primeira quenda. Ah, na primeira. É na perdón. primeira, Claro, na primeira quenda. Sí. Na primeira, claro, Urbe. Pode estar na intermedia, vos. O sea, Pode ser. pode ser. Entón xa non xogo nesta, xogo na seguinte. E que club quedará primeiro na quenda de honra en Meira? Non teño dúbida que vai ser Ares. Ok. Moi ben. Pois aí temos feita a porra. Hai que facer formación de estrobos de esparto. Pon aquí Javier. E aí temos os comentarios aí que te mandan. Vamos, Ari, poñen por aquí. Bueno, pois eu creo que podemos ir vendo que vai pasar a fin de semana, porque hai fin de semana intensa, así que imos comezar co que vai haber en Chapela o sábado, que son todas as ligas. Por primeira vez, aí temos o cartel, por primeira vez coinciden as 3 competicións nun mesmo escenario, e como sempre empezamos pola Liga B, bueno, regata de Chapela, coñeces o campo, non? O campo o habitual. Bueno, a ver se contrarreloj ou se en principio vai ser normal. Bueno, pasou fora contrarreloj, non? Houbera problemas aí. É un campo complicado tamén, que tamén suele ter problemas, todo pode pasar. Pois penso que podemos volver a quedar no cuarto posto. É un posto que penso que por agora está ben, está moi ben, porque acabamos de empezar, xa te digo, hai moito rapaz que debutou a primeira regata este fin de semana. O que sí é certo é que esta regata non imos contar cos apoios que baixaron da ACT. Bueno, é sabido que Galiña Bella fai bo caldo. Tal vez imos necesitalos nalgúna outra regata, pero penso que podemos volver a repetirlo. Por que complicado o campo de Chapela? Non sabería dicir se por tema de correntes ou tal, pero moitas veces teñen problemas no balizaxe. Despois a nivel de como campo de regatas e demais, depende un pouco de como está a marea e demais. Parece que a xente sempre quere escapar da calle 1. Depende moito de como está o vento, e que eu creo que nunca remei unha regata en Chapela que fose igual que anterior, porque había veces que entraba unha onda ali de fondo tremenda e super inesperado, outros días que pois contrarreloxo porque soltou unha boia. Eu pus en expectativas esa regata porque non te sei dicir. Bueno, Ariana, ti que coñeces aí o terreo, non? Ao final, Cesantes, Chapela, todo o mesmo concello. Chapela es un campo de regatas muy difícil, ¿no? Tienes la primera boya que te puedes quedar sin calado y se te hace muy dura, la que vaya en esa boya. Así que hay bastante diferencias entre boyas ahí, ¿no? En ese campo de regatas. Después, si tienes mal tiempo, si entra corriente, si entra viento, si entra la cuarta boya, puede ser un infierno. A nivel patrón más, porque sobre todo en las viradas se te puede ir el barco enseguidita. Y las mejores boyas pues son un poquito las del medio, ¿no? Son las que te pueden ahí salvar un poquito la remada. Y bueno, siempre fue un campo complicado, fue un campo bastante complicado, pero bueno, hay que remarlo y lo que salga en ese momento, y como venga el día. Bueno, 4:30 da tarde, que vai empezar a actividade. Como levades? Cando son así coinciden todas... Gusta vos que coincidan todas as ligas ou preferides cada liga pola claro, voso lado? Claro, por unha parte sí, porque é como a festa, non? Estamos todos xuntos ali competindo, pero claro, é complicado porque é moita xente, ao final tamén un tema de mareas e demais, pois, ao ser un tema de ría, é complicado, porque aparte non sei como cadra a marea, que cadra subindo, e pois as primeiras quendas non sei como estarán de calado, que é o que comentaba Arianda. E vai ser, esta non vai ser televisada, esta vai sin tele, a vos se tal, é o que máis vos afecta, ¿no? Porque na casa de Chapela, aí supoño que sairán con todo, o sea, saen habitualmente con todo. Sí, Chapela está claro que va a ir con todo y va a ir muy fuerte, eso lo tenemos bastante claro, ¿no? Pero bueno, no todo está dicho hasta que se rema y se hace la regata. Está claro que nosotros vamos a ir con todo lo que podamos, se va a hacer lo mejor posible y siempre se va a luchar desde el inicio, desde la primera palada que salgues, ¿no? Y lo que salga ahí, cuanto más cerca estés del primero, siempre puedes quedar primero, siempre es así, ¿no?
Si te vas muy detrás, pues te va a costar más. Entonces, intentar estar lo más cerca posible de ellas y a lo mejor o no, sales delante, nunca se sabe. Pero si vas por detrás, si ellas tienen un fallo, pues aprovechar la oportunidad. Que esperades vos, atendendo un pouco, ides ter os mesmos rivais de quenda? Sí, nos imos estar na primeira quenda porque por clasificación da Liga estamos... Claro, dicía antes na intermedia, non? Sí, claro. claro. Está na primeira. A ver, estamos aí, non sei se son... Claro, preguntaba en Meira. Claro, no, sí. Estamos varios pues, decías ti, Tirán e Chapela están nos mesmos puntos e nós na parte baixa tamén estamos 4 equipos ou así cos mesmos puntos. Entón, claro, estábamos aí debatindo o sábado na volta se nos tocaba na segunda quenda xa ou se pola contra tiñamos que salir na primeira. Ao final salimos en Chapela na primeira. Entón, bueno, os nosos rivais o que che comentaba antes, Urme, Mugardos e Cesantes, nós... Despois dos resultados de Narón e de Cesantes, aspiramos a gañar a quenda e poder meternos na segunda, nalgúna regata e demais, e se podemos aspirar a máis, pois sempre a por máis, claro, porque non, é o que decía Ariana, todo pode pasar, e ao final estamos aquí e todos queremos competir, entón, pois nada, ese é o noso desexo. Bueno, abrí esa xornada vos, non? Entendo, primeira vai ser a Liga B, non, Pablo? Supoño que sí. A que arranca, ti que preferías? Que fora a última para ter máis descanso ou prefires quitalo do medio? Prefiro quitala do medio, estar máis tranquilos. Tamén que os rapaces pois podan, se queren ir a aproveitar o día. E quen quera ver as seguintes, pois quedar ali a velas. Bueno, toca a ti de delegado, estás aí, non? Estás falando rapaces, sí, tal, sí. Estás no sitio de Berto. É que son... O sea, hai moi poca diferencia de edade con respecto a min, son juvenis 1 ou 2 años máis pequenos que a min, pois teñolles moito aprecio. Queres mandarle algún toque de atención a través aquí das cámaras, ou non? Rodrigo, dalle caña o sábado. Podes aproveitar, xa que estamos aquí, mandar mensaxes personalizados, bueno, a patroa, igual ten pa todos. Xa teño ali os meus compinches e xa me chega. Bueno, e despois do que vai pasar en Chapela sábado pola tarde, pois os da Liga A, como facedes? Subides a Narón ou quedades aquí? A gran maioría quedamos ali a dormir porque, claro, é moita paliza. É moita paliza e aparte penso que aforras tanto en tempo, en descanso e case en diñeiro, tal como están os peaxes. Entón... E o domingo, pois nada, según o resultado do sábado... Domingo, San Bertolameu de Meira, aí temos xa a bandeira, 10ª bandeira, Illa do San Bertolameu, Concello de Moaña, a partir das 12. O resultado do sábado, pois estaremos na primeira quenda, disputaremos a primeira quenda, se estamos na segunda, pois con a mellor remada e a disfrutar. Bueno, regata televisada, esta... Sí. Bueno, os campos, a maioría xa non teñen segredos para vos, pero vos ainda que non ides estar nesta regata, o de Meira non ten segredo ningún, ¿no? Porque todas as probas que se disputan ali ao longo do ano... Son allí. Meira es un campo traicionero, porque ya como se vieron en bateles y todo, el mar que te puede hacer dentro de Meira puede ser complicado de remar. Entonces, bueno, suele ser un campo un poquito traicionero también en ese sentido. Sí creo que no hay tanta diferencia de boyas, como en otros campos, por ejemplo, ¿no? Pero sí que es un campo que es muy traicionero. Cal é o campo no que hai máis diferencia de bollas, así por... Non sei. Cal é o campo que ides e, bueno, que nos sorteo, por favor, que nos toque este. A boa pregunta é cal é o campo que é máis xusto. Claro, é que todos os campos teñen algo. E o de Meira, porque ela dicía que era xusto de Meira, que non hai diferenza. O sea, sí puedes haber diferencias de boyas. En todos los campos hay algo de diferencia de boyas, pero hay en otros campos que, por ejemplo, para mí Chapela es un campo que sí hay mucha diferencia de boyas, por ejemplo, ¿no? Claro, e que para mí a dificultade dos campos de Galicia é que están todos dentro de ría e nótase moito o tema de correntes e demais. É a principal diferencia, non? Quizás cos campos de Euskadi e demais, que os fan sempre en zona verde. E aquí o vivimos cando vamos ao Teresa Herrera, por exemplo. Entón, claro, inxustos, é que inxustos hai moitos campos. O que hai que buscar é cales son, pois, creo que mellores. Ao final, era o que decía un pouco el, que sí que é verdade que nos refuxiamos sempre un pouco nunha boia boa, unha boia mala, pero ao final as ligas non as gañas pola calle, senón porque eres máis regular e porque eres capaz de defender esas malas calles que te tocan. Entón, ao final é remar, efectivamente, adaptarse e remar. Bueno, vamos a ir baixando aquí un pouco a
a persiana e eu quero aproveitar, xa que estáis aquí, pues, para que fagades os vosos comentarios de Pablo, ti que tes aí xa certa experiencia na Liga, como a ves, que cambiarías aí aproveitar aquí, hombre, para expresarvos, ou se vos gusta todo? Home, tal vez máis espectáculo televisivo, que fora máis... que chamara máis atención, é o único así que podo verlle para atraer a máis público, máis xente. Tal vez en País Vasco teñen moito máis asumido iso, e aquí ainda falta un pouco para chegar a ese nivel. É o único así que vexo mal. A Liga B, ¿no? Sair na tele, ¿no? Que, sí, que estaría ben. Eso aí sí que marca un pouco a diferenza. Tema de campos, bueno, ese mellor non tocalo, é o que hai. Non hai moita solución para eso. Como non se xa, como di ela, ir moito mar aberto, sempre vai haber correntes ou zonas con pouco calado, e ao final é o que hai que adaptarse e xa está. Tipo a túa experiencia aquí xa na Liga, Aleida, como ves nos últimos anos? Paraches pola B, hai pouco, ahora estás na A? Bueno, porque ao final, claro, é un pouco o que di el. Estaría xenial experimentar outros sitios, levar a Liga a sitios onde nunca houve regata. Entendo que é moi complicado, porque xa ás veces custa facer regatas no propio concello, é complexo, pero estaría moi interesante sacar un pouco a costa, non? Facer regatas en mar e disfrutar, que a todos nos gusta remar en mar e estar ali. Pero, bueno, máis alá de iso, os meus comentarios cara a Liga, pois seguir escoitando a parte dos remeiros, que están, a verdad que a Liga, nese sentido, penso que mellorou bastante, e seguir un pouco tendo un pouco de calma, no sentido de que eu penso que estamos avanzando moi ben en tema de televisivo, en tema destes programas e demais, pero hai que saber tamén esperar e ver como evolucionan as cousas, non? Ao final, personalmente, penso que o remo ahora mismo está vivindo, non quero dicir un retroceso, pero sí que están pasando cousas, que todos os equipos estamos moi xustos, que non hai relevo generacional, hai que ver primeiro que é o que está fallando, por así dicilo, e meter man aí para que isto non vaya para atrás. Esa novidade, ¿no? Esa novidade no Grove. ¿Qué opinas, Ariana? Sí, estoy con mis compañeros, ¿no? Y lo que dice Aleida es muy importante. En los clubs, sobre todo estos que somos pequeños, ¿no? La cantera es primordial. Y montar cantera es muy difícil hoy en día. Eso es un deporte, pues que no deja de ser un deporte muy duro, tanto para niños como para niñas. No hay mucha gente, no es visualizado, hay mucha gente que pues ni siquiera sabe que hay un club de remo. Por ejemplo, a nosotros nos pasa, a lo mejor a veces ni siquiera saben que la gente no sabe que hay un club de remo en Cesantes. ¿Y de qué es eso? Entonces sí que a nivel de que, pero eso ya no es solo a nivel liga, eso es a nivel todos, ¿no? Que tenemos que fomentar este deporte en todas las cosas buenas que vives. Esto es un deporte en equipo. Normalmente cuando haces un buen equipo se lleva traspola afuera tu vida familiar, porque son tus compañeros, son tus amigos, muchas veces vas a ir con ellos, ¿no? Y fomentar eso, de que los niños que vayan a disfrutar, que no sea esa competitividad que a veces se inculca en las categorías bases, que esos niños tienen que ir a disfrutar, a aprender, a saber lo que es un equipo, a luchar con su compañero, a sufrir, pero sufrir juntos, disfrutando, no como si fuera como un látigo, ¿no? Entonces sí creo que eso habría que fomentarlo para poder llegar a formar una trainera, porque hoy en día formar una trainera femenina, por ejemplo, un único club es muy difícil, o te unes a diferentes clubes es casi imposible. Entonces sí que es lo que tendríamos que intentar fomentar, ¿no? La cantera y que vengan. Y a nivel femenino, pues siempre está el hándicap de que nuestra trainera, por ejemplo, la mitad son juveniles, senior, recientes, y la otra ya te pasas como casi a veteranas, porque ya tenemos 37, 38, 39, 40. Entonces, claro, la vida familiar te cambia. Trabajo, niños, todo. Entonces, intentar juntar todo eso un poquito, ¿no? Bueno, xa que temos aquí a dúas mulleres, ainda así, o remo feminino aumentou moitísimo aquí. Hai unha liga ahora de 7 equipos, que isto era impensable hai 5 anos. Das miñas compañeiras nese sentido. O sea, eu tamén competín en féminas antes de estar, bueno, empecé en 2011 en Mugardos e demais, pero logo estuve 4 anos en equipos femeninos, en Cabana en Mugardos,
O que avanzou é que eu non lle envidio absolutamente nada aos Cotren, eu o digo sempre. Penso que se está traballando moi ben a nivel Liga Galega, nese sentido sí que hai que felicitalos e que sigan apostando por escoitar as mulleres, os 4 longos, igualdade en todo. Ánimo porque... Diso estás moi orgullosas, non? Sí. Esta temporada, sobre todo, xa me dixeron varias, non? Eu polo menos. Que daqui é o bo, o sea, o dos 4 longos, non? O da lá, non? Hai diferencias, non? Hai diferencias, pero eu penso que hai que recapacitar nese sentido. Son moi tajante, eu sinto, porque é un tema que me toca e que discuto moitísimas veces con moita xente. Entón, ao final, pois... Pero ti és de 4 ou de 2? Eu de 4 sempre. De 4? E vos? Dende o No. principio. No. A ver, no, pero por una explicación, no. O sea, tú estás remando, ya no por igualdad o no igualdad, ¿vale? Sino tú a lo que aspiras es a remar, pues la regata a la Concha, ¿no? Xa. Es la máxima regata, la máxima liga, lo que todo el mundo aspira, ¿no? Entonces estamos jugando a que ellos juegan a 2 largos. Xa. Nosotros jugamos a 4. Entonces, si quieres competir para llegar a remar así, los entrenamientos son diferentes. No tiene nada que ver un entrenamiento con otro, la forma de remadas, no tiene nada que ver. Ya no es a nivel igualdad, de que digas, no, tengo que remar 4 largos porque los hombres también reman 4 largos, sino si tú quieres aspirar, tanto nosotros como los hombres, lo digo, los 4 largos, o sea, que si bajara a 2 largos todo el mundo, o se subiera a 4 largos todo el mundo, pero todo siempre con las mismas ligas, porque si tú, una liga que se considera inferior, quiere ascender a una liga superior, que se rema diferente, juegas en desventaja. Sí, handicap. Juegas en desventaja. Bueno, mañana que suban eles, non? Se está ben en 4, que suban os... A miña opinión é que Chapela conseguiu a súa clasificatoria na Concha, remando 4 largos. Eso por unha parte. Por outra parte, non sempre o superior, o sea, sí que é verdade que ten moita máis tradición, estamos moi de acordo, pero por que tomaron a decisión de meter 8 barcos na Liga e non doblar as distancias? E ao final, no Campeonato de España, remaron 4 longos e ademais levaron un rapaz de patrón, que de aquí tampouco se fala, que aquí na Liga Galega e na RC poden mesturar patróns nos equipos, na ACT non, en eso sí que somos moito máis críticos e non, o sea, parece que o pasamos un pouco máis e sempre estamos cos 4 largos. Para min, penso que o decía Angie na semana pasada, o tema de que é a única disciplina na que diferenciamos, no? O tema das distancias. Entón, está moi ben, eu entendo eso de subir a Concha e os Cotren e demais, pero que igual hai que facer análisis e pensar que igual estamos facendo ben, non sei, é a miña opinión. Ti, Pablo, que opinas de... Sí, un pouco na liña do que di ela. Penso que ao final sempre se ten moi alto o que a Concha e a ACT e todo iso, pero sigue certo que tamén deberíamos enfocarnos un pouco nas nosas propias tradicións galegas. Pois facer melloras nas ligas tanto femeninas como masculinas de aquí. Está ben. Bueno, pois debate interesante. Vamos a firmar aí, pois perfecto. Bueno, pois imos a ir pechando, soltando esta chá digital, no que estreamos soltando esta chá digital e presencial, que o primeiro que facemos presencial aquí no Casino Mercantil de Pontevedra. A verdad que estivemos moi cómodos aquí, agradecerlle que nos deixan aquí estas instalacións e, bueno, agradecervos sobre todo a Pablo, a Leida, a Ariana, que vos achegarades aquí representando a Cesantes a Megrove, vamos a decir todo, a Ararón e a Bueu Simei, e nada, que asinen aquí, darvos as grazas e así poñemos o punto final a este soltando esta chá digital, o que vos dicíamos esta semana, Chapela o sábado, Meira o domingo. Así que hai distintos pratos da Liga Galega de Trañeiras, Trofeo Xunta de Galicia. Moitas grazas e ata a próxima misión, que será dentro de 15 días, ¿no? Volveremos. Así que graciñas e ata a próxima.
Narón, a Enseada da Gándara, ya Liga más. XL up in the paint, you can't shake that. All the way gassed up, full tank, man. Moving too quick, keep the cameras in the playback. Dang, so tell me how you feel with it. You put a lid on it, I ain't got no chill with it. This right here your problem, you gon' have to deal with it. Lay it on the line, high risk, that's the meal ticket. Yeah, we ain't never fall back. Hold our ground where we at, never fall back. No lies, no facts, we gon' stay right.